Hoxe vou facer un vídeo un pouco diferente para explicar, como foi a miña lectura con este libro. É unha edición especial, limitada, xa non sei, todo isto xa me supera, a verdade. Este rollo que traen as editoriales xa me supera. Entón, vamos a empezar encendendo a veliña. Esta é a de romance fantástico de Book and Glow. Sinceramente, non é unha mala candea, pero para min sinto que ten un toque aí como a Figo ou algo aí, sí que non me acaba de convencer. É que non sei que, pero eu non creo que a repita. Bueno, aquí non dice nada de Figo, di musgo, violetas e 12, pero non che sei, a mí chirame un pouco como a figueira, non sei, cousas miñas. Entón, para que se prenda ben, o que hai que facer sempre é cortar a seta ou que se forma isto casi un pouco dispar. Cortamos co cortamechas, deixamos a mecha perfecta e logo xa podemos a prendela. Dixen vela, que é pastelanismo, me deixe candea, son o peor. E bueno, como está bastante nova, vou usar os mistos, porque senón nunca os gasto, porque eu prefiro usar non sei como se chama, o chispeiro eléctrico. Que non gasto madeira, ni material, ni nada. Aparte de que son malísima cos mistos. Non me sois aí a primeira. Bueno, pues temos aquí a candea prendida. Entón vamos a estar tamén aquí o Tamagotchi. Pois se necesita algo de mí, mirade que correiña comprei no Primark, que pegame perfecto, porque estou agora xogando DLC de Sanrio. Entón xusto conseguí Kuromi. Pues Kuromi, todo de Kuromi, todo de Sanrio teño decorado. Estou bastante contenta con este DLC. A verdade é que máis caro que os outros xa lle chega. E nada, a funda como a sempre a fixen eu de ganchillo. Entón, o temos por aquí. Sabedes que ahora estou recheando este diario de lectura, que é o único diario de lectura que atopei en galego. O que pasa que no que non me gusta é o papel. O papel é malísimo, sabedes como transparenta se usas pluma. A mí encanta me usar pluma. Básicamente o que me gusta usar pluma. Entón, temos varias opcións de bolígrafos. Podemos usar, que me gusta máis que negro, os Bic Orange Grip, que fai moito que non os uso, espero que pinten. O de Pente, este da toda a vida de Deus. Entón, si que lera o de... Ah, me tamén teña aquí, cal. Ah, o de as rapazas non saben... Ai, non, puse o título, son o peor. Tengo que recheado tal. Vale, esto estaba recheando en turquesa, que supoño que sería co rotulador. Vale, pues entón, aquí non coñincita, son o peor. Teño que tenemos que empezar a rechear esto. Entón, empezamos por o título. Luego vou escribir con pente, o resto escribo con pente e fíame máis deste. Vamos a parar aquí un pouquiño. Quero que quede a estética, pero non é tan fácil, sabes? Porque aparte teño unha situación no cuarto que non favorece a que poida ter unha boa iluminación. O sea, xa que hecho que hai. Vamos a ver, este chamase Powerless. Non lle cambiaron o título, o traducilo. Vale, temos escrito por... Pensé que é un home, resulta que é unha muller. Eso non o sabía. Tiven que, cando busquei, a ver, puse unha o unha. Teño malísima letra, perdón, Ade. Vale, traducido ao castelán. Ai, non, aquí teño que poner. Ai, son peor. Esperade, non pasa nada. Teño a solución. No Panda Boheme, que a papelería de aquí de Vigo, que é carísima, pero bueno, ten cosas moi guais. Teño un corrector de MD Paper, que color crema, e para estas cousas me ven. Entón, porque estou nervioso facendo aquí o... Entón, vedes que queda bastante ben. Non exactamente este color, é exactamente o color dos MD Paper en color crema. Pero bueno, para o caso, váleme. Mellor que isto, que usar o corrector branco, o sea, o branco de toda a vida, este. Tomo moi, moi, moi boa marca. Encántame as gomas de borrar de Tombow. Entonces, do... Intento que en inglés, non?
tirarme algo aquí. A ver, esto lo puedo quitar porque si no me falla. Nos dirá aquí alguna información. Yo entiendo que inglés. Por aquí se dice traducido tal, pero no dicen de dónde ven. Entonces, poco de decir que es de inglés. Es esto. Do inglés, o sea, alemán o algo así. De inglés a castellano. Por Cristina. Vale, ilustración. No estoy viendo ilustraciones. Bueno, aporta lo mejor. A ver. Todo editorial, no pon de qué. Diseño de mapa, ¿cómo voy a poner eso? Diseño de mapa para esa persona. Ella. Vamos a darle créditos. Jojo. Vale, editado por Penguin. Bueno, Random House, yo paso por aquí. Mira, Penguin Random House, que me entra. Do ano, no ano. ¿Esto qué ano es? Este ano, 2024. ¿Y se ve dónde está eso? Aquí, a país. No me está despertando porque está fuera de plano porque no me entra. A ver. 978. Ay, Dios, madre mía, que eso no. 978, 84. 10, 19, no. 10, 190. Esto es una estupidez, no sé por qué es esto, pero bueno. 39, 9. Vale, simnose. Es que esto no sé cómo hacer ahí, simnose. Mira, este primer párrafo voy a no quitar porque no me aporta nada. Vamos a ver. A ver, traducción simultánea. Yo no son traductores ni nada, pero bueno, vamos a ver. Ni son de letras. A ver, vamos a hablar. Aqueles que nacieron vulgares, ¿no? Vulgares son so y so. Con vulgares. Vale, entonces cuando o rey decreta que todos los vulgares serán eliminados para preservar a su sociedad de élite, de pringados más bien, pero bueno, carece de poder, vuelves a un crimen, es un crimen, va a poner, es un crimen. Ocal convierte a Paedi, no sé cómo decir esto, nunca criminal, madre mía, por destino, o podría por nacimiento, pero bueno, cada un es una ladra por necesidad. Vale, esto sáltame porque si no, no me entra, que me quedan tres líneas. Entonces, cando Paedín salva a uns dos príncipes de Ilia, vence, no sé cómo decir esto, vence, arrastraron, es muy cálido, creo, no sé cómo decir, es que arrojada, ¿cómo se dice arrojada? Empurrada, venga,
empurrada, as, ascontil, probas da purga. Que pena que non este os libros en galego, de verdade. Mira, o resto invento. En resume, mítica sociedade onde están os superiores, porque teñen poderes, eles se creen superiores e aparte teñen a pasta. E como son personas aburridas, é a mítica distopía onde mandamos a adolescentes, xoves adultos, xente bastante nova, a matarse entre eles, jiji jaja, que ven o pasado, vamos facer apostas. Bueno, este tipo de cousas, pero tengo outras cousas. Cando comece isto? Ah, boa pregunta, teño que irme o cutriz, que menos mal que apunto sempre todo aí, porque senón... Do 17 de 9... Non, empecé o 17 de 9? Vale, pero que empezar antes. Do 9, do 24, ata o 10 do 10. Do 24. Estando en... Bueno, empecé en Vigo. E acabé en Vigo, pues nada. Seguí este libro por... Mira, sinceramente, ¿cómo cheguei este libro? Por ser unha edición especial, non vou mentir. Unha das primeiras que sacaron. E morado, importante para mí. Ni sabía de que iba, eh. Fíxeme pensar en Battle Royale, sinceramente. Battle Royale ou... calquera distopía que fai crítica do capitalismo e os ricos. Elevarme a... Pues, es que esto nunca se digo poñer. Bueno, de ser en branco de momento. Citas. Teño moitísimas citas porque este libro, a verdade é que gustoume bastante. Mira, eu os da Xeración Z, non sei como... como se di? Como... categoría... como se di? Clasificaríades este libro. Porque a mí eso de enemies to love, non sei que... Mira, o carallo, 25. Non me toca esa cona. A ver, esto é unha xente que son enemigos... E siguen enemigos. Claro, esto non é o único libro, esto ten máis libros. Pero bueno, neste primeiro libro tampouco pasou nada. É un pouco spoiler, pois sí. Pudo achegarse algo. Achegouse, pero non chegouse a ter a charla. A xera que di a xente. Somos que somos, pois esa charla non a tivero. Entón, obviamente ten violencia, ten violencia. Podía ter máis violencia, si, sí, en Battle Royale ten moita máis violencia que isto. Para mí non morreron moita xente, porque a mí unha purga Battle Royale, xogos da fame, como queredes chamar, que ao final o a meta non que se destroce uns a outros e que só quede un, tampouco é que é como xogos da fame. Mira, perdón, non, porque nos xogos da fame se pode quedar un. En este realmente poden quedar todos vivos. Que pasa? Que matanse, pero non todos, porque acabaron moitísimos vivos. Eso gaña un, así que non é así, non é o mesmo rollo. Aparte, desta vez é un pouco raro, porque o que fan é como que a xente popular danlle votos para que vayan, en plan, o sea, ainda encima que son popular, mándame a esta merda, a mí esto non o vexo. Así que me gustou, os recomendo ler. Esta edición, a ver, gústame que sexa tapa dura, eso sabedes. A ver, é bastante cuca. Non o mellor papel, non o mellor papel porque nun momento tive que pasar a goma porque non sei que me había caído manche ou non sei que, quedou moi clariño gris a impresión. Eu creo que o problema xa é de tinta e de papel. E teño moitas cousas apuntadas, a verdade a maioría das cousas son subrayados e tamén puse algúns post-its con baralladas miñas. Onde está? Sí, porque a verdade, o que non entendo deste mundo é que se a xente ten poderes, claro, as cousas elementais, como sempre, fogo, agua, electricidade, vale, sí, moi ben, fágome invisible, podo correr moi rápido, son super forte, vale, ben, pero hai uns que se chaman vista, que o que fa é ser unha cámara de grabación humana, pero non é en plan, porque para mí, se fora unha cámara biolóxica, que decir, orgánica,
Para mí tendría sentido que sean personas que puedan como memorizar fotográficamente una secuencia, pero ¿cómo explicas orgánicamente, aunque son de biología, biotecnología, cómo una persona puede transmitir a unas pantallas? Se graba esa persona, quiero decir, ¿qué tienes? ¿Hay un HDMI do cerebro? Es que no entiendo eso, ¿cómo va? Ya sé que a lo mejor a autora no quería meterse tanto en eso, pero no, yo necesito explicaciones. ¿Cómo va esa cosa? ¿Qué manda por wifi, por bluetooth? ¿Cómo carajo manda las imágenes? Que yo entiendo que quedan grabadas, no cerebro, las pantallas. ¿En qué momento cambia de algo orgánico a algo electromagnético? Bueno, electromagnético también tenemos unos electromagnéticos, pero me refiero a tecnología sticks. Que algo me explique. Aparte, luego como por las descripciones, es como muy fantasía medieval, pero a vez moderna, porque tienen agua quente, agua corriente, pantallas, en plan, no entiendo. Entonces, claro, yo cuando pienso algo así más moderno, siempre me viene a cabeza rollo Dune, que sí, tienen cosas de tecnología moderna, tiran mucho biología, ecología, biotecnología, pero a vez es como en decadencia, no así opulento. Entonces, no sé, estoy un poco confusa. Pues supongo que sí que será un poco más estilo Xogos da Fame, pero como no estoy tan familiarizada con esas cosas, porque yo sí leía los libros en no su día, no le fiché más importancia, tampoco fuera que me entusiasmara. Bueno, entonces, gustan estas cosas porque soy una persona muy, muy metida en la fantasía épica tradicional. Tolkien, Narnia, todas estas cosas. Entonces, a mí, ponme estas cosas de cortocircuito. Verdad, de gustóme que no acabaran juntos, porque yo como soy un poco hater de amor, gústame que pasen cosas complejas, que no sea tan fácil como, pame cachonda, pues somos mozos. No, ¿sabes? Que hay un tal. Seguramente en el segundo libro puede que vuelvan a ser amiguiños especiales. Pues no sé, esta cosa un poco perigosa, pero puede ser. No sé cómo va a ir cosa. Entonces, hay un libro 1.5 que son relatos, o que no entiendo por qué me sacaches un libro 1.5 para explicarme más de la historia de la amiga de esta protagonista, cuando esa amiga, ¿sabes? Desvivida. Entonces, ahora no me faga sufrir más. Es como si ahora a Rebeca Ra. ¿Cómo se lee? Rebeca Ra. Ra. Oh, madre mía. Rebeca Ra. Barros. De arroz. Es que tenía sus libros aquí, pero está un poco lo si lo leo. Como brillan. Bueno, sacar ahora un libro 0.5 o algo así que nos conte a infancia de Liam. No metas más o dedo na llaga, por favor, señora. Eso pido yo a todos. A ver, con ellos hay gente más o que le gusta, a mí no, yo sufro. Ya me llegó que en el segundo libro de no de alas, ¿cómo se dice esto? As de ferro, me meterás a paranoias mentales da Violet imaginándose a Liam vivo. Yo no puedo más. No, tengo un corazoncillo y tengo unos límites. Por favor, ya. Entonces, encántame esta. O que pasa que esto, si os fijáis, es tinta tan mala que pasa a otro lado. Siempre queda marcado de otro lado, no sé si verá bien, pero es un poco mala edición. Parece un poco risa de gente porque es bastante costoso este libro para que tenga este papel de mierda, sinceramente. O que ten que mira, para ser aberto, creo que ten una muy boa encuadernación de las follas, porque esto mismo nos de será que hay más edición especial los de esto de media luna, estos son muy gordos, como medio pegado, medio no en tapadura, si os posa así, por lo menos a mí ábrenseme por aquí, ábrenseme, entonces tengo que guardar así. No sé, por la encuadernación tan no correcta para ese tipo o peso do libro o que está pesando. Entonces, ya sé que no vos dice muy toda la historia, pero que gustóme, no tengo mucha chicha, he dado de seguir. Bueno, si os conté que no es principal la historia de amor, para mí la principal la historia política, siento que. Ah, mira, tenía que apuntar. Todo este speech es buenísimo. Cada palabra. Bueno, o caso.
sí que se explica moitas cousas, eu sento que a parte política gustaríame que se seguira desarrollando nos seguintes libros, porque claro, ponos na situación de que intentaron facer unha revolta os que están en contra da opción política que teñen agora mesmo con este rei absolutista que inventou a mentira de que a xente sen poderes enferma ou a xente con poderes simplemente para ter unha excusa para matalos, botalos, que non estén por aí, pero logo esa rebelión foi unha merda. Entón, non, eu creo que non arregou ou non parece arregar na xente esa rebelión. Non sei se no segundo libro teremos a sorte de que xente que estivera vindo en directo ou vendo nas televisións, non sei se teñen televisións, ou que teñan para ver estas probas, escoitaron, razonaron e pensaron, pero son xente como esta, por exemplo, na sociedade que temos nos na vida real, tampouco espero que reflexionen moito no tema. Así que non sei que vai a quedar a cousa. Entón, aquí que me queda? Poñer as citas. Esta vez, como teño 20.000 citas aquí apuntadas, todo ben. Non sabría deciros cal é a miña favorita porque teño moitas apuntadas. Por exemplo, esta fíxome moita gracia. Por un exemplo, estou abrindo o aleatorio. Loitar é meus vals favorito e seime os pasos de memoria. Pareceme moi desobrado e fíxome gracia. Aquí, bueno, o que tiña é unha chama e me vou me abrazar, é un océano e vou me afogar. A veces é un pouco romántico que llevo a facer. Temos aquí máis cosas. Prométeme que seguirás con vida o tempo suficiente para clavarme un coitelo na espalda. Tonterías, bueno, a ver, romántica, pero a miña maneira. Entón, bueno, este tamén gustoume. Prefiro que non me chamen por un título que aínda non gañei e do que aínda non son digno. Pero bueno, aquí parecíame moi ben, porque entendía o personaxe, parecíame guai. Pero ao final, como se, cando se armou a revolta esa, a segunda revolta que non chegou a nada, é que cambiaron moitísimos personaxes. Os dous príncipes ao final non son os mesmos príncipes que aquí. En parte entendo que cambien, pero parece moi radical que de así, neste entre, cambian totalmente de personalidade. Eu entendo que hai traumas que fanche cambiar, pero así de repente eu non me imagino que non sei que eu sexa capaz de cambiar toda a miña personalidade nun entre así. Que poda estar enfadada, que teña ira ou que ti queiras, pero cambiar a personalidade parece moito máis complicado. E a autora non lo presenta que cambian totalmente personal así, ante un acontecimento vital da súa vida. Eu non me o trago moito, pero bueno, son pequenas cousas que ten este libro que, bueno, a ver, que eu non o faría así. Tampouco escribí ningún libro. Bueno, teño un relato grabado que nunca se pasaron de ali. Pero a mí gustaríame de outra forma. Non é crítica, simplemente que eu non o vexo. A mí yo porque eu estou razonando dunha forma distinta a como razou a autora e os editores, editoras, cando se lles presentou esta obra ou cando a fixeron, compréndesme. Simplemente que non o proceso igual. A mí tamén é un cambio xeracional, eu xa teño mis 39 anos e non o penso así. Entón, para non facer aínda máis largo este vídeo, vou escoller as citas para un tempo a ver que as deixo aquí. Entón, cando as teña escrita, postas as estrelas, volvo e xa os poño o final. A reflexión non sei que vou por, a verdade. Tenho que pensalo, vale? Así xa non se fai máis grande porque xa falei bastante do libriño e quero que vos queda claro. A ver como me queda a edición, porque sabes que non son moi experta na edición. Espero que quede bonito. Boniño. Okay. Quero falar máis en galego, pero ao final fágome aí un trabuco, porque estou pensando en 20.000 idiomas a vez. Vale, xa rematei e atopei con que rotulador facía as estrelas e con este. Entón, a este creo que voulle dar un 4, porque a verdade a trama política está me gustando moitísimo, incluso a non romántica, porque precisamente non leva un romance de outros que vaya ben. A veces eu tamén busco, non sei, non sempre na vida van as cousas ben.
también me canso a veces que siempre los protagonistas acaben juntos. Por lo menos en este primer libro, no sé, los futuros, que aparte creo que son tres, el último está sin publicar ainda, pues tal. Al final, también en China, o lo de Levamea, Levamea a países son do sistema político injusto de raíz, a dictaduras onde a xente morre sin dignidade de comida. E logo, as citas e collín foron as non románticas, tira frouxa feeling entre os protagonistas, porque esas, bueno, as subrayei, pero non quero tampouco plasmalas aquí no meu, como se chama, diario de lectura. Gústame máis fixarme noutras cousas. Entón, vou nas ler. A primeira, un rei lerdo e un rei morto. Eu non teño que preocuparme por ser un rei lerdo ou morto, xa que non vou ser rei, gustoume. Logo outra, se mulleres que os cuidaran, os homes extinguiríanse, porque é totalmente verdade. E así a cousa. Se non soportas o sufrimento, non podes infrinxilo, executor. Executor é o protagonista masculino. Bueno, aínda non é executor, é futuro. Bueno, si, sí, acaba sendo executor. Bueno, enténdeseme, máis ou menos. E se non, ledo o libro. Prefiro que non me chamen por un título que aínda non gañei e que aínda non son digno. Ese é o lino antes. Logo, loitaré o meu vals favorito e os meus pasos de memoria. Creo que tamén o lin antes. Este gustome porque en verdade que son cousas que usamos no día a día. Como te movas, matoche. Teño as mans e alma tan sucias de sangue que xamais poderei limparme. Ese tamén gustome moitísimo. Entón, ata aquí, Powerless. A ver, este diario está moi ben, gusta moito. Sóbrame o ISBN. Eu podría máis espacio aquí, no editado por. Poría máis espacio e quitaría o ISBN. Eso quitaría e quedaría bueno aquí. Eu o formataría así. E o resto, ben, reflexión, o que a ti que te pareceu, está ben escribilo. As citas está ben, isto gustoume, este que. Sí. Gústame bastante, o que non me gusta o papel, que non podo usar tintas. É unha pena, porque teño moitísimas tintas, e que non sabes cantísimas tintas teño. Este me falta un título, a ver se coño. Usarei un. Aquí tedes que usar o un destes estilo que é xel. Tinta xel ou algo así, porque senón. Eu creo que incluso cun subrayador destos vai traspasar. Esta ten purpurina, por certo. Estos tamén teñen purpurina, van pasar ao outro lado. Entón, senón, para as cousas destas que non se movan, tamén teño estes fluorescentes, pero a fluorescente é como moi forte. Entón, unha pena porque ahora mismo eu de colores manexo tintas, non uso outra cousa. Entón, pásame, traspásame. Mira, xa vedes aquí que traspasa, entón non queda ben. E nada, ata aquí o vídeo. Seguiré facendo cousiñas así, a ver que tal queda a edición. E nada, espero que leades moito e os animedes a ler este libro. Non sei se é unha edición limitada ou aínda siguen fabricando isto. Pero bueno, e que tamén o tedes en tapa branda, que a portada é bastante bonita e moi colorida, tamén está moi ben. E tamén tedes o segundo libro, para de un momento que o collo. O segundo libro, edición limitada este, o que é a historia 1.5, non está en edición limitada, o tedes en tapa branda, que é blanquiño tamén con cores. Este é o mesmo estilo, pero con outros cores. A mí isto es que volve meto lá o brillo, son como un urraca. Técnicamente ten contido extra, pero claro, como non sei cal é o contido da edición normal, non estou tan posta, pois non me fixei. Entón, este ten os cantos en verde herba. E nada, isto é o seguinte, ahora mismo estou máis ou menos lendo aos poucos, o diseño é o mesmo. O 1.5, pero, en fin. Ah, bueno, ver exactamente des aquí os mapas. A mí, este por lo menos teño máis cousas, vale, sí. Porque este, en este mapa non se entende nada. A ver, é outra crítica que lo faz. Esto sí que é crítica, sí, esto sí que é crítica. Vamos a ver. Vamos a ver. Ti faz la mes de varios sitios, eu teño un mapa así que é como unha carilla, porque isto é todo mal, o sea, non me aporta nada. E non entendo nada, porque aquí temos isto, que non sei se en algún momento se as arenas onde fan as probas. O bosque este que estuvieron un momento, isto creo que nunca saíu, porque non me acordo para nada. Isto tampouco saíu, non me acordo para nada. É que, xusto, toda a trama sucede como aquí, ou prácticamente toda a trama aquí, e non se ve porque está xusto no medio.
O sea, es que ya hay poco ma mapa y encima está en lo medio. Es realmente, por ejemplo, ¿dónde está Palacio do Fulano? Do Rey. No enche sei, porque a verdade non entendo este mapa, sinceramente. Non me aporta gran cousa. O todo que pasa, que a ras de costa está no medio, que non se pode ver. É unha merda isto, sinceramente. Moi mal feito. Pase unha edición limitada, pois saca un papel que se xa desplegable para fora, por lo menos non teño eso en menos medio para poder oler, creo. En este, porque non me fixei, a verdade, que como que como ainda non orim, sabes, este mapa vense un pouco mellor. Este vense mellor porque é o mesmo mapa, pero máis ampliado. Entón temos aquí saqueo, vale, arena. Sí, pero onde está o palacio? O palacio debe estar marcado. ¿Será este palacio? Ponme aí unha palabra, palacio do fulano, algo, non sei, que eu me entere. Bueno, creo que neste se ve mellor, si este se ve mellor que no primeiro. Bueno, por lo menos melloraron eso. E nada, nestas estamos. Pois como estou con tantísimos libros a vez, pois non sei cando lerei este. Este, o tedes, con varias portadas, por certo, é de Irmás Cartoné. Eu o comprei na librería da editorial Aria, que é unha das miñas favoritas de libros en galego, que é unha editorial de Allariz, na tenda que teñen Allariz. Non sei como se chama a carretera na que está, pero é a carretera que dai vai o río Costa Ro, hasta Costa Arriba. É que non ten perda, Allariz non é moi grande. Andando a topades, sabes? Non ten moita perda. Outro libro de editorial non o teño aquí, o teño en Coruña, pero este ano comprei no verán este libro en tapa dura, o de Heidi, que gustárame moitísimo cando era cativa, co Lira. Entón, comprei este tapa dura e miradme os debuxos, me regalaron todo isto, que os debuxos, que gustoume moitísimo. Está moi, moi, moi ben. Vou ver se aquí dice onde está a dirección da tenda, non creo. Bueno, pero é unha editorial de Allariz, eso seguro. Aira, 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 onde poñen máis as cousas. ¿Dónde está la explicación de esto? Ay, bueno, pero mira, de busca de internet. Si no, puedes atopar en varias librerías. Mira, qué dibujo. Es que gusta muchísimo. No sé dónde está explicación. O de IBN, todo esto. Branco, branco. Aquí. Aire editorial. Ah, mira. Plaza de la Torre de los Embarazos. Pero creo que la tienda no está ahí. Bueno. E de Allariz e o Buscades, que é moi bonito. Ese a vila, eu recomendo vos ir a Allariz, o sei perfectamente do que eu falo, porque o piso a miña avoa está en Allariz. Pasei moitos veráns en Allariz, e Allariz é a clave. E de Allariz, punto pelota. Acabou o seu vídeo, que xa me estou poñendo nerviosa. Ala, pasade moi ben e xa nos vemos no seguinte vídeo.